Hoxe, couto de caza de A9 Televisión desplázase ata o Tecor de Forcarei. Vamos a compartir xornada con un grupo de cazadores tras as arceas en este Tecor galego. Bueno, eu aquí a casa quedome cerca, Ese é un plano bo. Non pode, non pode ser. E logo. Está da Federación. É que... O primeiro golpe media hora ou assim. Lá, fica vendo. Só levan os teus. Casi de los cazar vos. Eu colei eu adentro e me dou metido para doblar-me moito. Eu fago a retaguardia. O que pasa é que eu teño para parar solo un. Que che dice? Pero poñemos o viper tamén. Eu por se fallan os viper, Toma, mete un dos meus. Toma. Por eso quería salir. Es que los tíos ya saben del sitio. Suavecito, Vamos suavecito. Vale. Está tranquilo. Vamos suavecito. Ahora que rejar, como cosa de 4 días. Ya la voy a matar. Ayer, ¿quieres? ¿Dónde va? Anda, papá. Oye, que frío. Entonces, ¿qué te da?
Aquí. Hay un perro por ahí. Se lo doy por arriba. Teño aquí. No, está arriba de todo. Sí. Voy a prender aquel acá. Por aquel lado. Tira. A ver. Doc, me quedó bonito. Se marchó. ¿Dónde va? No veo, se marchou, oye. Non sei. Despedindo a tempada de caza de arceas por Forcarei, acompáñanos Harry. Bos días, Harry. Bos días. Bueno, como se dou este último día? Bueno, bastante ben, tivemos aí varios levantes, tirámoslle a dúas, pero bueno, houve mala suerte que non caeu ningunha. Para estas alturas de tempada, pois sigue habendo unha boa densidade de arceas, non? Sí, bastante boa, non hai queixa. Empezaron moi fluxiñas, pero agora estamos moi contentos co remate da temporada. Falando de estar contentos, polo que se ve durante a mañá tamén estás moi contento do traballo dos cans, non, Harry? Hombre, eso sobre todo, ese é o fundamental. Si Con que cans cazades habitualmente, Harry? Setter inglés, todo setter. E Porque é o can que mellor se adapta a estas zonas, polo frío, pola agua, é todo alta montaña, é o mellor can para estas zonas. Ou iso é o que eu penso, va. No, se ti estás contento, sí. Eso é o máis importante de todo. Eu non os cambio por nada. O que sí está claro é que estes cazadeiros son preciosos. Sí, sin duda ninguna. Isto é espectacular. Oxe, ainda nos respetou o día, choveu un pouco, pero bueno, aquí nas alturas en Forcarei estás acostumbrados a estes fríos. Sí, este é o habitual de casi todos os domingos, a maioría. Este ano houve unha excepción que viñeron uns días de calor, pero bueno, normal é frío, agua, vento. Que balance faz da tempada xeral? Como? Que balance faz de toda a temporada? Ben, un balance bo, Eu po que cazamos nós, eu creo que foi moi bo. Quitando así os primeiros días da tempada, despois bastante bo. Sigue habendo máis ou menos a mesma densidade de arceas cos outros anos, non? Sí, eu polo que levo visto, máis ou menos é o de todos os anos igual. Unhas máis, menos, dependendo do ano, pero ben, moi ben. Bueno, pois disfrutouse da tempada, agora toca o de sempre, descansar e criar cadelos po ano que ven. Hai que ir preparando a generación nova, e o ano que ven, que siga habendo paxaros destos e que os vexan, claro. Pois moitísimas gracias e volveremos o ano que ven. Sin problema, estás invitados a volver, sin problema. Moitísimas gracias. Gracias a vos. Bonito da caza ver os castos así. El tubo ajea, non? Está parado aí. A ver, imos mirar a ver. Parados ahora arriba outra vez. Rufo! De frente, para lá. A prado non vos quero. Rufo, non toca la vaina, Aí, para aí corro vos quero. Quiso parar, pero non chuvo ni a parar. Quiso así.
E cando empeza a andar, mira, para arriba todo o alto do monte, sale do alto de cara abaixo. Hacia lá. E no alto estábamos nós, xa voáranos a nós de río para ali. Joder, mano. Bueno, vamos agora para a zona de coeficiente 10. Que é eso. Ese é o teu matar. Que tendes que ir ti máis viroco, que eu máis ayer estamos lesionados. Xa. Aí é raro, Aí é raro non topar outro. Moi raro. Non como queredes facer? Por aquí no la vi. Ah, pero pudo haber ido por aquí. A lo mejor se fue para la esquina arriba y todo. Sí. Está allá abajo. Ah, pues ahí. Gea, aquí. Gea. Al borde seguramente. Bueno, pues seguimos compartindo día cos arceiros. Acompáñanos Manuel Matanza. Bos días, Manuel. Bos días. Bueno, como se deu este último día da tempada? Pois foi un día bo, para que molestarnos un poquinho a auga, pero houve levantes, houve mortes, e foi importante, pasámoslo ben. O importante é pasalo ben, como sempre. Sempre. E disfrutar dos cans. É máis dos compañeiros. E os compañeros, pero bueno, este só aburrido deles xa. Pero non nos topaches mellores tampouco. Non está en oferta, non. Que tal se dou a temporada este ano, Manuel? A temporada empezou un poquinho máis tarde que outros anos, non sei foi debido ao clima ou algo, pero despois comportouse moi ben. Falando de comportamentos, tamén din por aí algúns que están mudando os comportamentos das arceas, que xa non aguantan tanto as mostras, etcétera, etcétera. Que impresión tendes desde o monte? Veñen moi bravas de Dios. Isto non lle dan tempo a nada, nin aos casas parar, nin a nada. Cada ano máis. Sí. Por eso hai moitas. É importante tamén que sepan vivir. O máis importante, como en todas as especies, é que haxa a propia arcea, todo o demais é secundario. Secundario completamente, exactamente. Falando de sistemas secundarios, que tal vai o porcentaje de aciertos levantes? Bueno, iso deixámoslo para a seguinte entrevista. Bueno, entonces ahora ven o tempo do tiro ao plato, desas cousas todas. Entonces melloramos e po ano pois entramos no tema dos disparos. Exactamente. Este ano vai haber que apuntarse a un club de tiro deses. Con que cans cazas, Manuel? Setters. Como o resto da cuadrilla. Exactamente. Todos con setters. Bueno, pois damos por finalizado a tempada, como di outro, que Dios dé salud e o ano que ven volveremos ao monte. É o máis importante, disfrutar de como disfrutamos este ano, que po ano podemos facer o mesmo, moitos anos así. E o importante é iso, xuntarnos cos uns compañeiros e disfrutar do monte, dos cans e que nos gusta, que é a caza. Resumindo, a caza en sí é todo eso. Exactamente, nunca mellor dito. Pois moitísimas gracias, saúdos aí á terra veciña de Silleda. Exactamente, saludos para Silleda. Graciñas, Manuel.
Para unha cadelaza de moito paraxe. Vamos. Se saleu aquí o dos. Toc, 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 toc. Toc. Vamos, dentro. Tira ben aí. Tira ben. Tamén saleu aí o Rufo tamén. Ahora volvémonos a ecologistas. Hay que grabar ahora que te van a hacer una muestra ahí en los de verás. No va a haber nada. Vamos. Vamos. Chegaron aquí apurados. Mati, está aquí parado en el ¿dónde? Hostia, está para abajo. Oye, hombre. ¿Para qué? Délas ahí para que no chiverro. ¿Y es? ¿Para qué? Para que no chiverro. ¿Cómo? Por si no está. Pero si está poco churro. Ya está así. Vamos. Acompáñanos José Manuel Alleres. Bos días, José Manuel. Bueno, José Modesto. Bueno, pues José Modesto Alleres. Eu sabía que era JM, tampouco foi moi desencaminhado. No, ibas ben, ibas ben. Bueno, que tal este último día de tempada de 2023-2024? Muy bien, un pouco duro. El clima no, o clima non non acompañou. As arceas tampouco, levantamos arceas, pero duras de matar, se fallaron un par delas e así, pero o importante é pasalo ben, estar cos compañeiros, non mancarse. Teñe que voar, teñe que volver, que a caza non é matar. A caza é disfrutar dela, disfrutar dos cans, das mostras dos cans e da xente. De vez en cuando, tamén algunha peza para que os cans, digamos, se animen, non está de máis, non, José? Sí, hai unha peza que matarlle, porque senón os cans, os pobres van a decir, vayamos temos, pero hai unha peza que matarlle. Que tal a tempada, José? A tempada, pois, noviembre moi mal, noviembre, casi a finales de noviembre se levantou a primeira, despois a partir da ponte de decembro, moi ben, se levantou, todos os días levantamos caza, tiramos a becadas, levantamos cazas, malas de matar, fallamos becadas, pero non estuvo mal, non estuvo mal. Digamos, a becada é a esperanza da caza salvaxe en Galicia.
A esperanza da casa de migratorias, sí. E da caza salvaje, porque ahora todo a perdiz, estamos como estamos, a codorniz non a queren quitar, Sí, aquí todo a legislación e non queren quitar todo, todo está complicado. está complicado. O xabarín e a arcea, é o que nos queda. O xabarín por feo, porque a sociedade parece que encima facemos un favor, por eso nos está un pouco mantendo aí, e digamos, a arcea que sí ou sí dependemos das migracións, e bueno, afortunadamente en Galicia sigue entrando unha boa densidade de arceas, non, José? Sí, sí, o xabarín porque a xente, accidentes, o que sea, e interesa, e tal, e as arceas, o que nos salva é, eso, en migratorias entran e é o que nos va salvando. Tamén é verdad que cada día máis xente do colectivo da caza menor se está pasando a caza das arceas. Sí, é iso que temos. Cada día máis xente que caza coello, que tal, acaba a tempada, coellos non hai, collen un can de pluma e empezan a arcea. Entón, tamén hai moita máis xente cazando arcea e están moito máis ariscas porque están moito máis traballadas. Falando de cans, toca agora empezar a traballar cos cans, porque detrás do traballo que fixeron hoxe estes cans, tamén hai moitísimo traballo dos seus donos, non? Sí, agora ya toca primeiro descansar un poquinho, senón a muller tamén, as mulleres tamén. Bueno, ahora está acostumbrada, porque xa levábamos 6 meses fora, e entón tampouco podemos descansar moito, senón acostumbrarse mal. Hai que empezar a tal, ver algún can novo para darlle caza, empezar a entrenar, soltar un poquinho para traballarlos. Bueno, o de sempre, que a caza ao final é un modo de vida, porque nos ocupa todo o ano, José. No, a caza casi nos ocupa todo o ano e aparte é unha forma de vida. A cazar é unha forma de vida, é compañerismo, comidas, compañerismo, a naturaleza, hai que vivilo. A verdad que foi un auténtico placer compartir a xornada con vos. Amenazamos con volver, deixámosvos que sigades, digamos, enseñando eses cans para poder disfrutar tanto o traballo dos cans como do esforzo que supón un día na naturaleza tras as arceas aquí en Forcarei, José. De acordo, moitas gracias. E un placer tamén. Moitísimas gracias a vos e volveremos, José. Moitas gracias. Trufo. puede ser, porque le va más arriba, de ahí. Y ahí está para adentro. ¿Quién tiró? ¿Matanzas? ¿Mati? No, por saber. Ah, eso después. Aló. Puta que apareu, sabe, Lepe? Por eso está ahí. Ah, bonito, va. Vamos. Va. La botar
decía tartamudo, decía. No coño yo, pu. Pero hostia, para lá para baixo, põe para baixo. Já vou eu agora. Doc, ¿qué pasa, bonito? ¿Qué sonido me cago en Dios? Rufo. Rufo. Tuvo que te marchar. Marchou. Podemos outra vez. Enseña chao ahora. Voy a enseñar yo ahora, espera.
Mira García. Ya temos arcea, Harry. Amor por el perro. Acompáñanos Manuel. Bos días, Manuel. Buenos días. Dicen por aquí as malas lenguas que tienes deses cazadores de conexo reconvertido á pluma. Correcto, eu máis ben son conexo, eu veño facer un punto a esta xente, pero eu son de conexo. Pois tamén podemos falar de conexo, que aquí en Couto de Caza cabe de todo. Que tal as poblacións de coello? Aquí, por desgracia, a peste ataca bastante e non hai moita cousa. Estamos recuperando nel, pero bueno, hai que traballar moito. É complicado, incluso desde as sociedades de caza faise todo o que se pode, pero os resultados non acompañan. Se che vale de consuelo non é que non acompañen en Forcarei, é que non acompañan en ningún sitio de Galicia, por desgracia. Sí, por desgracia, o conexo non é só aquí na zona de Forcarei, é en todas as zonas, Illa de Lalín, en todas as zonas, pero con moito traballo para recuperalo hai que traballar moito, senón non vai recuperar. Para traballar, disfrutar con estes compañeros tamén da caza de arcea, unha vez que finaliza a temporada de menor, tamén dá o seu traballo, porque che meten aquí unhas costas algo empinadas. Sí, para min a ver, físicamente estou bastante ben, pero bueno, non é a modalidade. A miña modalidade non é a pluma, máis ben é o pelo, conexo. Bueno, pois que sigas disfrutando, que sigas aprendendo, que a verdad que hai que reconocer que tes moi bons maestros. Agora xa dependerá de ti se consigues aprender ou non, porque todo sí que é problema do alumno, pero os maestros a verdad que son excepcionales. Bueno, ese é excepcionales e máis, bueno, pasas un bo rato con eles e máis faz deporte. Que é do que se trata, pasalo ben. E disfrutamos dun día espléndido na naturaleza, podía ser un pouquiño máis de calor, pero bueno, isto é Galicia tamén. Pois sí, pero bueno, o clima tamén acompañounos bastante, non fixo nin moita chuvia nin moito frío e estuvo un boa mañán. Bueno, pois, que a ilusión ou que a esperanza de poder contar esa recuperación das poblacións de Conexo, Forcarei e máis nosotros tecores de Galicia, moitísimas gracias, Manuel, por compartir o día con nós. Pois moitas gracias a vos por acompañarnos e ojalá vai isto para arriba. As arceas de foro. Marcharon, non quedou ninguna. Foi buena. Pero foi. Para entrar en la fama. ¿Puedes ir? Sí, yo. Aquí. Pero acá. Es una cosa muy bonita. Una barxura... Primeiro fuiste? Non. Sí, foi o que soltamos cando topamos as pretas aquelas todo un montón, viñamos de comer. O tipo iso que só traballaba e cada non. Arcea traballaba, non? Por non che mandei esta foto. Quarte. Hoxe nada, non? Este home acaba comigo. Acabo contigo. Ainda sabes a Ellos agora como que acabo con calquera. Agora contigo. Non lle dou feito, que lle vou facer máis? Regalarlle. Se caza con ele, son xusta, traen, mas se non, quédate con ele. A ver. Se non vale por min, non vale para ninguén, Antes de venderlle un campo igual a calquera, colleme debaixo da terra. Non vale a pena. Non, Para qué? Para que che volvan con el de boda, porque aparte xente conocida. Yo también le regalé a uno que tenía un féter. Un día parado en el campo E que xe manía o can era boa. y lo cogí torcida. La cacheira. Y la cacheira la traen aparte. Sí. Abriéndolo, limpado ya grasa. Eso sí. Tampouco vale para outra cousa. Eu non sei, eu non estou a lá, mira. Yo que soy más de la envidia. Eu pouco un pé non quero tarde, quero unha cacheira. Sí, isto non puño no chime de casa, que pochamos nos borrachos de todo, Non ve, van a montar. Pero teñen razón. Despois van ali e enchense a matar a calquera.
Manda a lengua, que isto ten moito traballo. Manda a lengua. Matanzas. Isto é como a cabra cando lambe. Sí. Fai así. La. Ahí no me toques ese botón. Dale una foto a los chorizos con tal. Ay, ole. Del ciucciolo, La culpa foi miña, sacar o chollo a Pepe. Se me dices, sempre a miña pé. Sí. Bueno, xa levo 3 anos dando xa. No, bueno, o ano pasado cortou menos. No, está levo cortando no outro lado. Ah, claro. Claro, xa levo teniendo periódico. A do milenio. Vai de camarada para. Esa viva arriba da pizzería galega. Xa levo no periódico por tema dos rapaces do fútbol, era. Para a camarera. Ya tens razón, Según me dixeron, sí. Este dixen eu, sempre te dixen eu matar. Eso pasou, eu viví no... mulleres teñen sempre- Eso viví no comeu. Eso comeu... Canta. Tenemos Mencía, Ribera del Duero y Ribeiro. Pero eso va, pero Pero yo... como era como pizza, como ten como a xente. Íbamos ganando... Pizza peta, pero va. Ah, no, vai. Isto non estaba a apañar. Hombre, Lesionouse, churaba, e non meteu aos outros dos xogaron ni un minuto. Se cierra el telón, E ganando 8-0. como se llama la película? Vicente é un ben que non lle que non come pola súa man, aquí dai. Mamar que mama o que é pero sin su peso. Ai, cacho gordo, só. Hay trabajadores del trabajo que ya saben que Aquí abaixo non teño guas. está más acostumbrado a cargar. Vos teño guas aquí abaixo. O tengo que matar, él Non vai matar, o meu pistola e pum pum pa diante por aí. Vos teño guas aquí abaixo. Aí, ese. Matanzas, pum. Pum. para quietos, anda. Bota aquí putadica e ya nos presiona moito. Mira el David no para. Ai, sí. Toma ahí. Caralho. David, céntrate. Céntrate, David. David, céntrate. Vai todos juntos, David. Reparte La comida y el postre.